Somos alumnado de sexto A do CEI Plurilingüe Condesa de Fenosa. Imos presentar a biografía de Florencio Delgado Gurriarán. Florencio naceu en Corgomo, Valdeorras, na provincia de Ourense, un 27 de agosto de 1903. Alí viviu a súa infancia, convértese en escritor. De mozo, estudou na Universidade de Valladolid, onde estudou Dereito, pasando a traballar como avogado no Barco de Valdeorras. En 1933 ingresou no Partido Galeguista. Tras o comezo da Guerra Civil logrou escapar a Portugal. Despois a Francia e por último a Barcelona. Ao rematar a Guerra Civil marchou ao exilio a México. Foi un dos fundadores da revista Vieiros. Volveu a Galicia e foi membro da Real Academia Galega. Utilizaba para asinar algún dos seus escritos distintos nomes como de Corgomófilo. Escribiu Bebedeira, poesía inglesa e francesa vertida ao galego, Galicia infinda, Cantarenas, O soño do guieiro. Finou nos Estados Unidos en 1987. Estamos moi orgullosas e orgullosos do noso valdeorrés máis ilustre. Viva Florencio Delgado Gurriarán!